aquí estou, cruzando vilas, bosques, mares e nacións. O vendedor, traio pomado. A Praza Castelao volve a ser o escenario elixido para acoller unha nova edición da Feira do Libro de Rianxo, organizada pola Federación de Librarías de Galicia, en colaboración coa Xunta de Galicia, o Concello e a Deputación da Coruña. A cita organizada este ano baixo o lema A ledicia de ler, en homenaxe a Carlos Casares, autor homenaxeado no Día das Letras Galegas, prolongarase ata o próximo domingo. O balance, desde logo, é positivo nos seus inicios, moi positiva tamén a presenza de máis librerías, duplicando prácticamente o do ano anterior, coa presencia de 4 librerías da nosa bisbarra, o que fala pois ben de que a Feira do Libro de Rianxo se está convertindo nese referente, de que se animan as librerías tamén a vir para ter vendas, que senón non se moverían, o motor é a venda, evidentemente. 11 stands compoñen a quinta edición da Feira do Libro de Rianxo. Polo de agora, balance positivo, aínda que o forte do programa se agarda para a fin de semana. É unha feira que, moi atraente, de feito, xa vemos o aumento grande e considerable de casetas este ano e a verdad estamos contentos, está habendo bastante público, o tempo tamén, en certa maneira, tamén nos está axudando e, as esperanzas son boas porque, o máis importante ainda está por vir, que é hoxe á tarde e mesmo o sábado e o domingo, non? Quizás é unha opinión subjetiva, pero creo que en Rianxo, xa por historia e hasta, diríamos, con naturalidade, se espera moito máis, o sea, en Rianxo é como un hábito moi común que a xente xa veña a comprar do mesmo xeito que vai ao mercado, con esa naturalidade. Pois hai feira do libro, pois vamos a comprar un libro. O sea, é como un ritual xa. Ademais das librarías, a feira conta tamén con 2 casetas, unha da Biblioteca Municipal e a outra da Deputación, onde se desenvolven obradoiros de animación á lectura para os máis pequenos. Bueno, nós o que estamos nesta caseta que tendes aquí detrás, temos montada, pois, xunto cos centros escolares de aquí de Rianxo, unha pequena mostra das actividades de animación á lectura que facemos ao largo do ano. Na caseta temos os traballos que van facendo as bibliotecas escolares e tamén creamos un vídeo que temos colgado nas súas páxinas web e en YouTube, pois enseñando tamén ese traballo que non podemos traer aquí físicamente, pero que temos tamén traballo ao largo do ano. A feira permanecerá aberta de 11 a 2 polas mañás e de 5:30 a 9:30 polas tardes. Durante as fins de semana pechará ás 2:30.